Punto oitavo. Ordenanza fiscal reguladora da taxa pola prestación de actividades deportivas e culturais municipais, expediente 2025/G016/000001. Proposta da Alcaldía. Considerando que a actual ordenanza reguladora da taxa por prestación dos servicios deportivos municipais ten unhas tarifas anticuadas que a fan inadecuada para o adecuado sustemento de prestación dos mesmos, así como o feito de que non inclúen as actividades culturais, propónse ao Pleno da Corporación a adopción do seguinte acordo. Primeiro, aprobar provisionalmente a ordenanza fiscal reguladora da taxa por prestación de actividades deportivas e culturais municipais co texto que se inclúe como anexo a esta proposta. E segundo, publicar este acordo no BOP e abrir un prazo de 30 días hábiles dende a data de publicación para a presentación de alegacións ao mesmo. De non presentarse alegacións dentro do prazo establecido, este acordo elevarase automáticamente a definitivo. Se non recordo mal, estaba yo preguntando aquí a compañera, me parece que cando foi as outras modificacións se nos chamara para unha reunión para, bueno, me parece que consensuar a subida que fora De 40 a 60. sí, de 40 a 60, nesta, bueno, pues, está claro que non se contou con nos para eso. Dentro desta modificación das escolas deportivas e culturais entendemos que todo ten un custe, que a actualización é lóxica e sabemos tamén que de toda a contorna, bueno, creo que non son das máis caras. Pero é certo que para unha familia que cando ven de pasar un mes de setembro cos gastos escolares e quere ter a mesma oportunidade que todos para meter os fillos nas escolas deportivas e municipais, volvemos a facer a mesma petición que fixemos da outra vez, que era o fraccionamento no pago en 2 cuatrimestres. Bueno, desta forma, non é que sexa moito, pero sempre apelamos a ese alivio económico familiar cando é por parte do Concello. Sabendo que isto a mellor para a intervención pode supoñerlle, bueno, pues unha tarefa un poquinho máis alta. Xa está fraccionado. Perdón? Podemos dar un crítico. Está fraccionado en 2 pagos. Dúas mensualidades. Só pongo aí na ordenanza. No artigo 5, pon, no caso de actividades a reivindicación, liquidación e ingreso, poderase facer en 2 mensualidades, outubro e febreiro, como en todos os lados, máis ou menos. No, pues antes non está. Sí, está. Sí. A ver, poñamos 2, tamén un pouco polo que acaba de vostede, para que haxa un control por parte dos servicios de tesorería, porque moitas veces é imposible cando intentas pasou nos que a escola de música hai nun mes máis ou menos que non se pode impartir porque o profesor estuvo de baixa, houve que cuantificar todos os recibos, volver a devolverlos para, bueno, pues evidentemente non foi culpa dos pais, foi culpa de non poder impartir esa clase, non? Entón, bueno, creo que ás veces é complicado, pois éramos 2, creo que, home, No, sí, parecenos correctos. Era a proposta que levábamos da anterior vez. Perdón, xa remato. Do mesmo xeito que, por exemplo, pois, os rapaces son rapaces. O mellor empeza unha escola deportiva ou cultural, chega o mes de xaneiro e di non quero volver, e, bueno, por lo menos nunha unidade familiar non se perden todos os cartos, en caso de renunciar ou de querer cambiar de escola deportiva ou cultural, neste sentido. Dicía que, de todas formas, aquí, con que hablaba dos contos do 30% para os usuarios que reúnen certas condicións, prácticamente está todo recollido. Está todo recollido hasta se estás nunha... se estás en varias escolas culturais ou deportivas. Sí, eso sí. Hasta o 30%. Por eso, claro, non lhe supón non vai supoñer ningún... Eso non é así. Se estás en outras escolas deportivas está aquí regulado, non está aí nas bonificacións do 30%. Haberá desconto para el usuario, para los siguientes tipos de condición. Informe social que indica a necesidade do servicio. Ser fillo de familia de víctima de violencia de xénero. Familia monoparental, familia numerosa. Pero non que fagan 2 actividades. Eso está regulado en outros sitios. Quero dicir que, ao ter unha familia numerosa, prácticamente aquí, non dicir todos os rapaces están en varias actividades. Pero non sempre son familias numerosas. Claro, pero... Non teñen esa bonificación do 30%.
Vale, pero... Unha familia con 2 fillos que poden ir a 3 actividades, por exemplo, Luciana, que ten 2 fillos que van a 3 actividades, sálelle en canto. Escolas deportivas e culturais. 70 € por persona cando haxa máis dun membro da mesma familia. E acuda 65 € por persona cando haxa máis de 2 membros da mesma familia que acuda a máis de 2 escolas deportivas. Era o mismo Claro, antes cos 60. Eh? Era igual antes cos 60. 60 se obrigan a ser as actividades de 55. Claro, pero quero dicir que a suba É suba. é suba, pero non é tanto como podría parecer. Pois o mismo. Claro, se son 20 euros, son 20 euros, porque se cumplías antes as características iba a ser menos, e agora vai ser menos, pero a diferencia vai ser o mismo. Sí, a suba é a mesma. Non. Se antes pagaba, en vez de 60, pagabas 45, e agora son 80, pero o Castillo paga 65, son 20 igual de diferencia. Non, é a mesma suba. Porque se cumples dunha vez, cumples 12. Señora Cial. A posibilidade de que se establece unha suba significativa, que non deixa de ser unha suba importante, sobre todo en instalacións como a piscina de verán e actividades varias, é unha suba importante para unha familia como a miña ou como a de calquera dos compañeros que estamos aquí presentes. A posibilidade de que as escolas esportivas xa que se suben, se amplíen na súa impartición de setembro a xuño en curso escolar, digamos. Non sei, eso habría que valoralo. Quer dizer, xa que se pretenden subir as escolas deportivas, pois polo menos é co curso escolar, porque, bueno, as escolas deportivas fanse cortas. Aí hai que facer un estudio económico do custe de monitorase de todo, quer dizer. Pero Porque podemos valorar. un mes máis de todas as actividades con todos os monitores. Xa, pero 20 euros máis de todas as familias, de todo o concello, que vamos ás escolas deportivas, tamén son... Quer dizer, para estar ao mesmo tempo sendo impartidas... Eu digo, chico, bueno, non sei, ao mellor Ao final, daba resultado. quer dizer, a nosa elegancia é que é un servicio público, quero Pois dicir. se facía antes eran hasta junio. Hasta o mes de xullo. Sí. Pois tomamos nota e vemos a posibilidade. Facer facíase. Non sei a viabilidade ou tal, pero sí que se fixo. Seguro Cando os meus fillos eran pequenos, terminaban en junio. Agora terminaba o curso. Para ir a acordes ao curso escolar. Xa que se establece subida, pois polo menos ter un apoio do outro lado. Pois, E a suba da piscina, hai algún motivo polo que sexa tan elevada? Quer dizer, non sei, subiu, claro, non sei, non. eu creo que se subeu... Quer dizer, un 170%. No, pero vamos a ver, subes, vamos a ver, nós o cálculo que fixemos un pouco, en base tamén a contorna de eso, e a propostas tamén dos técnicos do Concello, bueno, era ir subindo cada parte que nós considerábamos proporcionalmente, é dicir, vamos a ver, se ti, por exemplo, calculas 1 euro por día ao mes, cantos son, se vas todos os días? Sabes, foise facendo un cálculo para que fora proporcional, non? Proporcional de 30 a 80 non é proporcional. De 30 euros a 80 euros non é proporcional. É Un pouco triplicado. excesivo, Pero, escolla, Son 30 cada mes. Non. Era o abono da piscina era 30 temporada. Do 15 de xuño ao 15 de setembro. Pero estou falando de que... Non eran 30 ao mes. Non digo porque a súa compañera dixo 30 ao mes. Non eran 30 ao mes. É unha comparación entre o aporte individual por persoa e o aporte Individual diario. por abono. Diario, Eu só digo, pagábamos un abono familiar 30 euros temporada. Pasamos a pagar, a triplicar o precio dun abono familiar. É a única... Triplicamos o precio dun abono familiar. Non era que antes eu pagara 30 ao mes para o abono da miña familia, era 30 euros a temporada, do 15 de xuño ao 15 de setembro. E agora pasa a ser o triple, casi. Simplemente algo que nos parece significativo. Nós o que se pretendiu, digo, foi facer unha suba equilibrada en todos os conceptos de entrada individual diaria, abono, claro, por eso, pero non sube, pero para que haxa unha compensación entre os que non poidan ou non queiran sacar o abono familiar, ou o bono da tempada, ou, sabes, porque ao mellor non todo o mundo quere sacar o bono da tempada. Entonces, se vai individualmente, diariamente,
é imposible. Eu... É que non é que sale No, igual. mire, eu sinceramente, Sale igual. sí, Máis ou menos. no, Claro, sale máis ou... Son 20 euros, 20, o sea, Pero vamos usted a que dice que diferencia que hai. somos 4 ali, son 4 euros diarios, en un mes son 120 euros. Por eso mesmo, claro, entonces a vostede compensa de coller o familiar, que son 80. Aí está a comparativa. A comparativa Pero antes era igual a mesma situación. Era a mesma situación. E era 30. Pues subir, en 3 anos subir pues 20 euros, o que decir, que hace que subir. 50, vale. Pues 50, pues de acordo, 80. Cando temos medio verán chovendo, quer dizer, ustedes saben que non hai ninguén que vaya todos os días a piscina, pero bueno, quer dizer, eso xa non é culpa súa. Vale, non dá culpa, vale, Dios, que non é ter. Pero bueno, de 30 a 80 parece para unha familia como calquera dos que estamos aquí, Isto, se me permite, só un apunte, isto recorda un pouco cando foi o tema da subida da auga, de algo que lle reclamábamos que fora de xeito progresivo, e agora, bueno, vemos que vai todo moi de golpe. Como dicen os meus compañeros, me parece que unha subida de un 167% non é precisamente pequena. É do 150. Ou así Señor está. García... bueno, eu xa tendo en conta que o poder adquisitivo das familias xa vai a menos, estes incrementos, eso parece unha exageración, pero, por exemplo, parecíame máis normal que se incrementara a entrada individual que a familiar. Porque a entrada individual, porque xa sabe usted que, bueno, temos así de idade de peregrinos e tal, pois, bueno, oye, ese xente que non son veciños, tal, que se fai, claro, que fai uso da piscina, non podemos facer distinción, pero se subimos o abono individual, 2 ou 3 euros, ou que sexa, pero vamos a ver, porque ti podes optar ao abono familiar, que se xa rentable como familia de negreira, pero o abono individual, que pode vir calquera, paga €1, iso vai en detrimento dos veciños de negreira. Na piscina da baña pagase. Entón, claro, que aquí non subas o abono individual, é pois que subas eso, un 166% familiar ou o da familia numerosa tamén, que, oye, queremos fomentar a natalidade, estamos dando seguido para atrás ás familias, en moitos sentidos, pois, oye, xa digo, a mí parece unha exageración os incrementos. Si falábamos de comparativas e o estamos vendo, bueno, na documentación que veremos no seguinte punto, o que comentan aquí os compañeros, se o bono individual é de €1, estamos falando de outros recintos, como por exemplo o máis próximo que o da Baña, que o ten a €2, pero se me vou a outros recintos similares en condicións en poboación, estamos falando de un abono individual de 3-4 euros. E aquí estamos pagándolle máis a subir as familias con abono individual. Que é máis ocasional, normalmente, suele ser máis ocasional. Exactamente. Non entendemos ou non vemos un equilibrio entre un e outro. Eu entendo que calquera cousa que se suba para a economía da familia é jodido. Pero tamén entendo que manter as instalacións, pagar os distintos produtos que hai que meterlle a auga e pagar as distintas persoas que estean ali, socorristas e demás, o Concello non está pagando os pesos, pero que non pode ter a todos os servicios deficitarios. Eu entendendo que calquera suba, tal como está a economía, para calquera familia é dura. Pero é que os servicios que temos son todos deficitarios. Ten que haber un equilibrio. E se imos pouquinho a pouco, cada vez sendo máis deficitarios, chegaremos a un momento que non vivimos. Eu entendo, e a minha afecta como calquera, pero entendo que non podemos prestar un servicio sendo todos deficitarios, porque máis ou menos, xa te digo, máis ou menos ti vas mirando tarifas e tasas que pode haber no Concello e non difire moito do que hai aquí. Non difire moito do que hai aquí. Porque eu non sei canto cobra un socorrista. Está subvencionado. Vale,
Vale, canto costa o cloro, canto costa o mantenimento da piscina? É que, cantos usuarios ten a piscina? É que os servicios que se prestan, o Concello non ten que ser rentable, non é unha empresa. Pero que non poden ser deficitarios todos, porque entonces chegamos a unha ruína total. Usted dice o equilibrio. A ver, Usted pensa que equilibrar, subir un 166%, ese equilibrio. Eso non é equilibrio. Ou non veo na miña forma de entender. Quizás o problema non é que agora se suba un 60 e pico por cento. 160. Ou un 160, ou 3000%. Se cada o problema é que se cada non tiña que estar tan baixas antes. Pouco a pouco. No, claro, é que pouco e pouco levamos indo pouco e pouco, e estamos indo tan pouco e pouco, que xa non estamos. É dicir, xa non somos. Só basta ver os ingresos do Concello. Xa non somos. Porque este é deficitario, outro é deficitario, outro é deficitario, e eu non sei se na súa casa ou na miña, se gastamos moito máis do que ingresamos, hombre, eu non entendo moito de economía. Pero a mí sempre me enseñaron, oye macho, máis ou menos equilibrar os gastos con os ingresos. Se estamos gastando moito máis do que ingresamos, creo que imos a bancarrota. E creo que o Concello xa non está moi ben económicamente, e eu entendo que todos os servicios que se prestan non salen do ente, salen da xente. Por lo tanto, hombre, eu entendo que se cadra, que sí que pode supoñer unha suba quizás un poquinho exagerada, pero que se cada tiña que estar un poquinho máis elevada antes. Entonces, visto o coste da vida que hai actualmente, hombre, pois cada sí que temos que facer a poñer estas tarifas. Penso que quizás de alguna forma se podría mirar de tal, pero creo que non é nada exagerado, creo. Simplemente, xa para rematar, estaba facendo aquí cálculos así con os números. Simplemente unha cosa. Se temos o abono mensual en 20 euros, vale? Son 3 meses, son 60 euros. A vantaxe de o abono familiar, evidentemente, que pode ser máis personas, por 80, por 20 euros máis, pode ser 4 ou 5 personas, ou 6. O sea, eu creo que está, desde o meu punto de vista, proporcionalmente a suba feita. Última intervención. É que está proporcionalmente feita a suba, porque está da mesma maneira que estaba no 2020. No 2020 o abono mensual por persoa eran 10 euros e o abono familiar de temporada eran 30, o mismo que quero facer agora. Claro, O señor Blanco entende que nós temos que facer unha subida do 167% na de abono familiar, que é un dos que máis se utiliza, por certo. É un dos abonos que máis se utiliza nesta piscina municipal. En outras son de 150. Non temos que ter servicios deficitarios, pero tampouco temos que sangrar a xente. É dicir, non, perdona, deixeme terminar. Sí, última intervención. Quero dicir, se non o podemos facer todo xunto, tenemos que ir facéndolo pouco a pouco. E seguir asumindo, como estuvimos asumindo hasta ahora, según este cuadro e estas subidas que se pretenden facer, todas as actividades culturais, todas as actividades deportivas, a piscina, vai nos costar ao Concello 14.000 euros a ano. Non é excesivo. Temos que dar servicio público, recorde que estamos para eso, Estamos para eso, para dar servicio público. Non estamos para equilibrar, estamos para dar servicio público. E dentro das nosas posibilidades, intentar equilibrar, pero hai que dar servicio público. Non podemos gravar as familias con esta subida tan exagerada, porque a mí realmente a nos parecenos exageradísima, un 167%, como un 150%, como un 100%. Parecenos exagerada. Súa postura é contraria, pero a nosa é esta, desde logo. Eu non dixen que non fora exagerado. Señor Blanco, vou dar o paso para acabar. Sí, nada, todos uns. Eu só quería felicitar ao señor Blanco Torres por defender a ordenanza mellor que o equipo de goberno. Estar máis preocupado polas contas que o equipo de goberno, porque non está preocupado con isto. Só daré felicitacións. Señora Freda. A realidade é que hasta certo punto podo compartir o seu argumento. Somos conscientes de que o sistema totalmente deficitario é inasumible. Agora, unha cousa é intentar recaudar máis cartos e outra cousa é reírse da xente.
porque se leva moitos anos sin ser subido, ou por lo que sexa, de un xeito proporcional, podemos chegar a subir, quero dicir, pois propoñerse a 4 ou 5 anos vista, ou que sexa. Agora, se vostede realmente te parece lógico que unha familia tenha que pasar a pagar casi o triple por un servicio público del CER, é increíble. Non sei como se pode plantear e intentar defender semejante subida. Porque, repito, os servicios públicos teñen que ser sostidos, pero non teñen que ser a costa de sangrar as familias. Vamos a ver. Eu sigo dicindo, non se trata de sangrar a ninguén. Eu son afectado como calquera veciño, pero tamén entendo que eu se vou unha hora de piscina, a calquer tipo de piscina, non pago un euro por ir un día, nin pago 30 euros por ir un día, pago 30 euros por unha hora. Vai ter o balneario do Trembo. Vale, entón, estamos falando dos servicios. Si me voy al Sega, también pagarán un millón de Vamos a ver, Estamos entrando nun bucle. vamos a ver, eu estou dicindo que é certo que é unha suba importante, pero non é menos certo que planteaba Luciana que a 5 anos vista, e que vimos de 5 anos vista tras 5 anos vista tras 5 anos vista, e dentro de 5 anos vista Porque teñen todos os familias que van a pagar 30 euros. A ver, deixar acabar a Sí, señora, por favor, perdón. Vale, vamos a ver. Non se trátase de que o que teñamos para o Concello teña polo menos os ingresos suficientes como para pagar as actividades, pagar o mantenimento da piscina, pagar a limpeza, pagar os Pero non pode ser a costa das familias, perdón por a interrupción. Ten que ser, hai moitas subvencións que axudan e que arriman. Non imos chegar a Eso é mentira. Eu só para que? Para o mantemento desas cousas. E logo o socorrismo É único. É único. E non financian nin o 50%. Pois e logo o operario que está na piscina é contratado externamente exclusivamente ou xa forma parte da plantilla? Que operario? A persona, o traballador municipal que está na piscina tamén. Pero hai monitores e socorristas. Que a persona que mantén a piscina, que está todos os días ali traballando, xa forma parte, está en cada... Non é un gasto extra, quero dicir. No. O mantenimento de 3 meses de piscina de clora mantemento supón que cada familia paguemos 50 euros máis. Home, non é. O sea, non pode ser. Desde o noso punto de vista, non pode ser. Ben, pasamos a votación. Votos a favor? En contra? Apróbase a